Máis de 200 corredores participaron na última das probas do circuito de trail Arousa Norte. Esteban Toucedo, que se impuxo nesta cuarta carreira, lograba tamén o título de gañador do Revolutrio en Trail Arousa Norte. Na categoría feminina facía o propio Beatriz Barroso, que acabou segunda na proba rianxeira. Completan o podio da clasificación xeral Luís Enrique Comesaña e Manuel Cés na categoría masculina e María Mareque e Natalia Sierpes na feminina. Na clasificación por clubs, o triunfo foi para o Tribu Trail, seguido do Barbante a Roda e Virxigianos Trail. José Ramón Mallo proclamouse vencedor na categoría de veteranos, seguido de Olivier Fernández e Toño Figueira, mentres que na feminina acompañaron a Barroso, Serafina Pereira e Eva de la Fuente. O Trail Castro Barbudo, o máis longo das 4 probas, pon o peche ao circuito disputado durante os meses previos na Pobra, Ribeira e Boiro, marcado pola alta participación. En todas as carreiras superáronse os 200 participantes e destacou a presenza de corredores non só de Galicia, senón de puntos de Asturias ou León que se desprazaron para participar nas 4 probas.